Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? A ver si vimos. Ay, despacito, despacito. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Son las 7 menos 3 minutillos da tarde. Aquí estamos os Voltas co Prato cociñando, como todas las tardes en directo, cociñando na Televisión de Galicia. 7 menos 5 da tarde, en directo. Como sempre digo mismo, seguídenos nas redes sociais porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas moi interesantes, receitas para días de chuvia, evento como hoxe. Así que imos chamar aos cociñeiros. Señoras, señores, recibimos un fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para ele. Está un día maravilloso para estar na casa vendo a Voltas co Prato. Home, todos os días está maravilloso. Creo que non hai día máis maravilloso de feito para ver a Voltas co Prato que hoxe. Por lo menos na nosa zona. Na nosa zona, por lo menos. Bueno, na túa zona, en Silleta, que está caendo a mundial, non? Non sei, a mañá non chovía tanto, Non? No, daba moi ben, pero bueno, mellor que se equivoque. Eso, pois a xente que teña tino, que teña cuidado, porque están os días así, daquela maneira, nós estamos aquí para acompañalos, a xente que está na casa, facer receitas ricas e maravillosas que se poden facer xa. E atención, Xulio Mato, Begoña Vázquez, porque imos abrir concurso de adivinanza do Voltas co Prato, imos sortear un libro do Voltas co Prato e imos facer, recordades que hai uns meses fixemos sorteo de adivinanza? Sí. Vale, pois imos facelo meña, un sorteo de adivinanza, vale? Este que poñer a resposta da adivinanza no noso Instagram. Son dificilísimas, Bueno, Eu non acerto en toda. esta ten a súa teño unha idea. Non acerto nada. Esta ten a súa inquina, ten a súa cousa. Entón, a xente que nos envíe a resposta que considere a acertada, imos alá, señores, señores, compañeros, vamos ver a adivinanza, veña, vamos ver a adivinanza, vamos a ler, aí a tedes. Que será que cando chega unha delicia sen par, a xente tapa a cara e logo ponse a bailar? A ver, que será que cando chega cunha delicia sen par, perdón, a xente tapase a cara e despois ou logo ponse a bailar? Aí queda. Aí que... Ti tens algunha idea ou non? Eu que de bailar, sí, eu penso que... Sí. Eu creo que a resposta é bailamos eléctrica. Sí. Eu estaba pensando... Bueno, non vou decir, non vai ser que acerte. Eso. A xente da casa ten 4 días para intentar acertar. O venres sabremos quen é o gañador ou gañadora deste libro da Voltas co Prato, así que, por favor, enviado ao noso Instagram, @voltascoprato, a resposta que consideredes que é acertada. E agora sí, imos cociñar neste día de frío, ventos, e choivas, da Voltas co Prato, a ver que nos trae Palmira de Begoña. Hola, son Palmira de Begondo, fago moito pasta con salsa de tomate, con queixo, fago tamén ravioles con salsa de tomate e me gustaría que me deran outras recetas. Sempre fago o mismo, e sempre a mesma pasta. E a ver como se ve. Mando un saúdo a los que me estén vendo, a miña familia, a miñas amigas todas e un beso. E un aplauso para Palmira de Begondo. Moi ben. Aí estamos, un pouco de ánimo, veña, vamos, veña, va, está a xente que, a ver, danse aquí, claro, mira, chuvia toda e pasta na ola, é o título do programa de hoxe, chuvia toda e pasta na ola, polo tanto, evidentemente imos facer pasta, pero eu tiña un pouco a idea de xa ir vinculando as cousas coas datas que veñen, igual. Xa veñen as túas datas favoritas. As miñas favoritas. As túas datas Bueno, espectaculares. as miñas favoritas tamén son o outono, Pero estas tamén me gustan, Estas gustan, pois, Gústame moito, porque disfruto moito. Con que nos vas sorprender no día de hoxe? Pois mira, a pasta ven moi ben traída hoxe, porque mira, temos ahora aí un lacón con grelos, e vamos facer unha pasta rechea de lacón con grelos. O sea, Que te parece? Unha pasta galega, nada de chorradas. vamos vincular. Claro, jolín. Vamos Debo vincular. soltar un taco, pero non lo dixen, biches. Ahora está moi corregida. Non dixen nada, a semana pasada solo Acerto. foi un pequeno. Pequeno, cal foi? Non me acordo. No, que se dicía. foi en portugués. Bueno, tortellini, non van ser? Sí. Tortellini con lacón con grelos, xa estamos vinculando o entroido. É unha salsa San Simón da Costa, que lle queda espectacular, porque o rollo fumado, eso queda de maravilla. Cocido, entroido e pasta italiana no Voltas co Prato por parte de Begoña Vázquez. Don Xulio Mato? Pois, Begoña fai o lacón con grelos, eu fago as chorradas. Ah, vale. Tortellini casalinga. Vale, que é unha salsa que leva... Ah, é unha salsa casalinga. Casalinga é unha salsa que leva... Non sei, Chamas así. podía ser tortellini a casalinga que levase... No, leva... Pero é unha chorrada. Leva champiñón, é unha chorrada, por ver por qué. Vale. Leva tomate, alfábega, champiñóns, e normalmente leva salchichas, pero como aquí non somos fabricantes de salchichas,
Nin de chistorra tamén me Xa gustaba te iba a decir eu. Pero vou botar chistorra, vale? E despois vamos a facer cunha piadina, que é unha masa italiana para facer el sartén, vamos a facer unha tapa. Entón vai ser Unha tapa? Vai ser casalinga con tapa. Está moi ben, gústame. Casalinga con tapa. Con tapa, bueno, pois un saúdo para a vai xente parecer un tambor. que nos ve desde Cataluña, que fan moita chistorra tamén en Cataluña, así que un saúdo para os galegos e as galegas que están alá, que son moitas as moitas. Sobre todo fan en Euskadi. Euskadi. En Euskadi, sí. Navarra. Ah, non sabía. Navarra, O sea, faise longaniza. Chistorra é Para ser divulgador, estás para atrasado. divulgador. No, foi porque mo chuva a directora, non foi? Claro. O chourizo é galego. Pois aceptamos as túas disculpas, señora directora, equivocaste, non é? Así que imos cociñar pasta de diferentes maneiras. No aguantas co prato, marchamos con... Begoña, que teño, vamos, Pablo. ¿Cómo no? Ok. Hola, con congrelos. Chop. Comeza el troido. Vamos, domingo corredoiro, Begoña Vázquez arriba. Meu día preferido. Chop. Esto Berín está así todavía, ¿no? Todo día. O Bailando, peor, sí. o peor. Vale. Sí. Ay, qué bonito. Vamos a empezar por facer a masa. Porque vas a facer como faz ti a pasta fresca. Exactamente. Porque, a ver, comprala é moi fácil. Todos o sabemos. Está naquela mesa. Nesta non. Aquí fabricámoslo. Nada de atrapalhadas. Aquí, si o mundo vai a tomar polo saco, ti eres capaz de facernos sobrevivir a todos. Sí. Si se te perdes no monte e tes un problema, come flores violetas. As flores violetas son comestibles. É verdade? Todas. Sí, todas. Vale. Eu decía por si podía facer pasta fresca para todo o mundo. Porque mira, se encontrar landras podes facer pasta. O sea, tú de moitas cosas podes fabricar silvestremente. Silvestremente. Do silvestre. Como se dice? A ver, silvestremente. Silvestremente. Claro. Moi ben. Pois a xente da casa que ao mellor sabe como facer silvestremente as cousas, que nos chama ao 664-483-419, teléfono de Aguantas co Prato, neste día de frío, neste día de chuvia, neste día de vento, de temporal, estamos aquí no Aguantas co Prato de Televisión de Galicia para amenizarvos esta tarde, para que poidades aprender con nós, xa que estades na casiña, seguidenos tamén, como sempre, no noso Instagram, e despois repartimos cartiños, 50 euros unha vez, e 50 outra, así que moi atentos e atentas ao que pasa no programa de hoxe. Begoña Vázquez, Acordaste como se fai a pasta? Mira que teño feito aquí, se non o fixen 40 veces, non o fixen ningún. creo que ahora vas a botar un pouco de sal. Xa lle botei. Vale, xa lle botaste. Pero saben eso. Vale. E creo que é un ovo cada 100 gramos, pode ser. Podes facer tamén 3 huevos medio kilo. Pero así é un pouco máis de farina, non? É un pouco máis de farina, sí. Vale, bueno, pero eu máis ou menos... Farina de trigo, vale, normal neste caso, porque as pastas recheas, as pastas frescas recheas poden ir feitas con farina de trigo normal. Se quixéramos fazer unha pasta seca, pois é mellor utilizar outro tipo, unha semolina ou algo así. Vale. Entón o que facemos é amasar, vale, un pouquiño de sal, ao gusto xa aí. É moi fácil de traballar esta masa, Vale, moi sinxela, 3 huevos dentro e amasamos ca fariña E van ser tortellini. e van ser tortellini. Recheos de la con grelos e unha salsa de queijo así. Non hai nada máis galego que este tortellini. Son os tortellini de Galicia. Son, hombre, pasta fresca rechea de Galicia. Bueno, por mira. Que lle faltaba un pouco de chourizo, pero a ver, Bueno, tamén yo podes, se queres podes meter. podes meter. Tamén se te sobra un pouco de polo guisado, podes facelo de polo guisado. Podes facer de ternera que te sobrou tamén dun guiso. Podes facer de atún, podes facer do que queiras. Se te dá gana, de queixo de arzúa, tamén. Vamos deixar amasando a Begoña Vázquez. Cando estés listo, chamas, vale? Oído. Oído. Claro, E imos co da chistorra básica, co da chistorra navarra, pero non co da chistorra catalá. No sé, no se sabe, igual hay, Falo desde o desconocimiento. Bueno, Sí que mira, hai, sí que hai, sí que hai. Ay, sí, seguro. ¿Estás seguro? Sí. Para decirlo así... Digo categóricamente porque me fío completa e absolutamente da nosa directora. Eu non estoy detrás conmigo. Si ela me di sí, eu sí. Veña, apostamos un churrasco. Eu digo que no. Eu digo que sí. Perfeito. Estás todos de testigos. Sabes? Inés, eu estou poñendo a mão no lume por ti, Que
Como xa é? Queres que pague o churrasco, non? Claro. É que non se lle coñece por unha carteira. Toma! Bueno, dos de enterdallo, un chorriño de aceite, mira, porque moi pouquinho de aceite, porque mira toda a grasa que nos vai soltando. Como se chamaba a salsa que vas facer? Casalinga. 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 Vale. Exactamente non sei de onde ven, a orixe. Pero chamas así. Será italiana, non? Home, sí, ten toda a pinta. Bueno, pero mira, unha chistorriña, vale? Unha chistorra, aquí podemos debutar como ven, o mismo que dixo Begoña, tamén temos un chourizo, temos cuidado que sexa un embutido. Pero botaches dun allo, non? Dos dentes de allo, un chorriño de aceite, moi pouquiño, simplemente para que dore un pouco allo, e despois xa a chistorra. Mira, e agora vamos a meter aí unos champiñóns. Neste caso aí son 7, pero debemos de gustar. Se non gustan os champiñóns, metemos que para 7. Se non gustan as 7, pues non metemos nada. Neste caso son 7, pero podrían ser 8. Ou 6. Ou 6. Vale? Mira, e agora, mentre se nos vai pochando isto, vamos a subir un pouquiño. Vamos a meternos 7, vale? Para que se nos poche o mercado. Para que se nos poche o champiñón. A masa o champiñón vai coller así a corto da salsa. Claro, toda a grasiña. Vamos a meter ben de tomate. 5 tomates para eso, 5, Ver lanzado, Veño a tope con casalinga. Pero por que leva 5 tomates? Pois porque así a receita, para esta cantidad. Non sei. Esta cantidad que vamos a facer vai ser esta pedazo fuente que nos vai dar para 4 ou 5 persoas. Ai, O sea que si está cargada. Sí, no, vai chea de todo, sabes? Esos meus cálculos non fallan, Vale. Que neste caso igual non fallan, Vai sobre seguro, Xulio Max. Sí, pero é que non me dá tempo, entón necesito un pouco de maxia. Entón a maxia que me dixo... Vai ben. Vai. Por veña, vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece a pasta que facemos para ela. Recibimos cun fortísimo aplauso a Palmira de Abegondo. Un aplauso para ela. A la Palmira. Que tal? Arrímate aquí, por favor, con Julius Max. Muy bien, muy buena. Mira, ¿Cómo estás? Perfecto. ¿Estás perfecta? Sí. Y el olor, Ole ben, hombre. a chistorra non falla, O chourizo, estas... É que se lle dá... Con eso, con eso. Se aparece, hai xente... Sí, que non che dixe. Eu teño os fettuccini, estes son os meus fettuccini Ah, eso que me van... Sí, son da familia dos ravioles, son a pasta rechea, van recheos de 4 queixos neste caso, vale? Esta comprache. Eu comprei na, claro, hombre, non... No, por iso Begoña dicía que o teu non valía para nada. Claro, sí, porque Begoña é moi faltona. Non é como río. Bueno, aí estades vendo os tortellini de Xulio Mato que van ir, o sea, que son comprados, non son feitos Compramos de a fresca. salsa caseira, A salsa. caseira. Mira, ten allo, chistorra, champiñóns, e vamos a botar todos estes tomates e estas follas de alfábega. Alfábega sin medo, Porque ten que competir co sabor da chistorra, que é bastante potente. Vale, son teñe que dar. follas aí de... Unha pregunta, Palmira, a ti a pasta gustache? Sí. Sí. Non son moi... Bastante. Ese sí foi un pouco dubidoso. No, bastante. Hombre, gustame máis os espagueti que os macarrós, por exemplo. Anda, pues estaba ben sabelo. Tamén me gustan. Incluso se son comprados. Bueno, se son feitos mellor na casa. Mira como la alfábega. Se son feitos na casa, Chistorra, mellor. neste caso, son feitos en alguna outra casa. En alguna casa, Que non é que esta, que non é esta. Vai che gustar, que é unha pasta moi rica, xa verás. Guau, que cor collen os champis. Os champis se van reducindo, entón vai nos dar vos para virar un pouco, porque van a reducir os champis e non teñen os tomates picados. Vamos picar en trozos, non fai falta que sexan moi picadiños. Bueno, pues Xulio Mato parece que vai bastante ben, está confiado coa súa receita, Confiado, tenlle porque é unha boa fe. receita, sí. Tenlle fe. Sí, é unha boa receita, é moi pavera. Pues vamos a ir con... Que leva tapa, por eso É verdad, vai levar unha tapa. vai levar unha tapa, vamos a ter o pan incorporado na receita. Despois veremos ya tapa, Palmira. Vamos con Begoña, veña, a ver que che comenta. Hola, Begoña. Hola, que tal? A ver, que te Bueno, eu trouxenche a pasta rechea máis rechea de Galicia. Porque leva lacón con grelos e pos unha salsa de San Simón da Costa. Máis de aquí non pode ser. E pos un pouquiño de pataca, porque normalmente cando facemos unha pasta rechea, moitas veces xogamos un pouquiño co queixo. Esos queixos crema, ou así por exemplo, un cebreiro viría moi ben, que é moi parecido á ricota, pero neste caso nós o que vamos facer, en vez de renchelo con queixo, vamos a facer con pataca. O que fixen foi a pasta, moi fácil de facer, a pasta, que son 500 gramos de fariña e 3 ovos e un poquinho de sal. Vemos como queda. A pasta podemos la ver. Podemos la ver, e aparte de eso, mira. Quieta aí, vamos a ver O que esa ten esta pasta. pasta é que non se pega. Mira. Mira que pasta, Eu sempre digo que as masas teñen que repousar un pouco. Todas as masas. Esa canto é? 10-15 minutos xa estaría. Estaría ben. Eu o que fixen é aproveitar ese caldo do lacón con grelos
para cocer, bueno, ese caldo do lacón, para cocer a pasta. Vou cocer a mesma pasta no propio caldo do lacón. Entón vai dar moito sabor. Claro, claro. E agora vou facer o recheo. Estou pochando un poquinho de ceboliña para facer a salsa de San Simón da Costa e vamos a proceder a facer o recheo. A proceder, Pásame o bisturí. Vamos proceder. Vamos a proceder a facer o recheo. Proceda. Proceda a facer o recheo. Moi ben, pois machacamos un poquinho a pataca. Moi sinxelo, porque isto que fai? Fai o de conexión, de nexo. Entro la con o grelo para que non se nos esparrame. Exactamente. Pero falado de outra maneira. Non falas porque estás sorprendida. No, sí, no, porque isto normalmente non nos vamos facer. Home, eu creo que non se Entón, por suele... iso viñen para ver como facer. Claro, pero velo, quero dicir, velo a ser, crees que poderías facer? Creo que sí. Sí, Home, sí, está ben. Creo que sí. Está ben, vale, estamos aquí. Creo que sí que vou a facer, agora velo facer eu. Fala como nada. É que máis facilísima. agora Despois- vai haber moitas casas en Galicia, vego que lle sobre lacón, grelos, cachucha, pataca, orella, podemos rinchar. Poderías rinchar de orella? Perfectamente. Que rico. Podríamos facer perfectamente. E pois a salsa que nos gusta máis unha de tomate, pois unha de tomate. Fai falta, que fai falta que sea igual que esta. Agora que facemos? Engadimos os grelos así, Moi picaos. picadiños, sí. Máis ou menos a mesma cantidade de grelos, de lacón e de pataca. Máis ou menos, Pois estamos vendo o super recheo de Begoña Vázquez, que vai levar lacón, grelos, pataca, vai levar de todo. E agora teño que preguntar a Palmira cal das dúas levarías para Begondo se tiveras que escoller unha. Nunca probaches ninguna das dúas. Nunca probaches ninguna das dúas. No, parecido sí. Pois Parecido sí o probei. tortellini Pero con xa tapa non sei como vai ser. ou tortellini de lacón con grelos. Eu creo que as dúas cousas me están costando moito. Mira como pica, non? É a práctica, É a práctica, mira. Boa práctica. Mira. Que máis me dices? Bueno, eso pasa a min cas albóndigas. Onde se far moito, A ver, con croquetas. claro. Pois Croquetas pico igual, picas igual, así te Que te ves cara de... pero pregunta. Sí, claro. Faría cara de ti. Rápida, é máis que os anos que teño. Bueno, pero mellor Hombre, se hai se xente son que non se veteranos. saben picar. No, a mí sí. Vale. Sí, a mí sí. Nada, si non me queres decir, A cociña tamén. eso non o dubidaba. Vouche Si pedir non que vayas estaría a... aquí. É certo. Vouche pedir que vayas a Si poner non, non sufrimos. estaría aquí. Bueno, vamos a primero No voltes comprar a televisión de Galicia. Bueno, hoxe comezamos a semana cocinando pasta, curiosamente un dos alimentos máis populares do mundo que máis sinxelo resulta de preparar con fariña. É así, os chineses e os italianos levan os méritos de ter inventado algunhas das que máis nos gustan, pero aquí gustounos integrar na nosa cociña. Ata hai pouco só nos gustaban os macarróns ou os espaguetes, e aínda así non sabíamos como cocelos só dentro. Por iso era antes, agora a revolución chegou a todas as casas, e tanto mercamos pasta fresca ou seca como nos animamos a facela na casa. E que pasou coas salsas? Pois máis ou menos. Acabou a hexemonía da boloñesa, e xa nos animamos con catro queixos ou frutitil mate. Redes sociais, libros e programas de cociña anímannos constantemente a probar sabores novos. E aquí estamos nós dando exemplo. Ravioli con tapa ou tortellini con lacón e grelos. Contádmenos, Carlos Pintabellor, queremos saber de vos, como sempre, en @voltascoprato, así que seguídenos, vale? E, atención, que estamos buscando a resposta a esa adivinanza. Vamos ver a adivinha, veña. Vamos ver a adivinha, compañeros, por favor. Quero ver a adivinha, ler a adivinha, porque non me acordo da adivinha, así que subide a adivinha cando sexa por país. Adivinha. Que será que cando chega cunha delicia sen par, a xente tapase a cara e logo ponse a bailar? Esa é a nosa adivinha. Cuidado, Sabes algo? Sabes... Eu teño un... Sabes por onde vamos tiros ou non? Non teño ni idea. Non, Ni idea. Mira, Mira, acabo de decir, eu teño un... eu teño unha teoría, pero non a podo decir. Claro, porque crees que igual é a xilva. Imagina que acerto. Pois levas ti un libro. Non pode levar un libro. Non pode. Mira, Bueno, entonces ata ben, vale para contestar en @voltascoprato, enviarnos aí un mensaxe, e entre todos os acertantes e todas as acertantes, o venres, faremos un sorteo, xa sabedes que a nosa peceira particular, faremos un sorteo a ver quen leva o libro de Voltascoprato. Mira, bueno, mira aí. Tempo real, Mira que rápido. real time,
Mira, e agora que vamos facer aquí, vamos a botar 200 mililitros de nata, vale? 5 tomates leva isto. 5 tomates, mira, é todo salsa. Mira que maravilla. Todo salsa porque tamén temos moita pasta. Isto son 2 paquetes de pasta do supermercado, vale? Vale. Que vamos a botar aí. Vanse cocer aí. En cru, Sí, vamos a botar en cru e vais a nos cociñar no forno, porque en 10 minutinhos de forno vai estar cociñada. Como sabes, claro. Isto está moi ben, porque como ás veces... Que máis hoxe estuvamos falando de que este tipo de pastas recheas moitas veces... Bueno, Sí, o recheo é regulero, entón hai que facer unha moi boa salsa. Ou facelo, como fai Begoña, un recheo bo, ou senón disfrazalo con unha boa entón, salsa. compras unhas tortellini así con recheo un pouco regular. Aí tes, casalinga. Casalinga. Salsa perfecta. Casalinga. E la tapa? Vamos a regatar. Vale. Mira, ahora que vamos a hacer, como isto xa, ves que está fervendo xa? Sí. Vámoslo a leirar aquí. Ah, xa. Claro, Así. xa o leiramos aquí. Fixadevos, Galicia. Aí está. Está de lo vendo, está de lo gozando, está de lo disfrutando da televisión de Galicia en directo. Claro, ves como era malladiño? E agora vamos a facer a tapa. A tapa que se nos vai cociñar o pan que vai por fora e a pasta que vai por dentro. E pa non quedará moi paparucho. Ti si queres paparrucho. Estou preguntando. No, vamos a facer unha masa que é unha masa piadina, vale? É moi doada. Fariña, aceite, auga, sal e un poquinho de bicarbonato. E mentras eu vou facendo esa mezcla, ti vai botando queixo por aí por riba. Mira, está asustado, Madre mía. Menos mal que non lle pedí que o rayara. Vamos a facer Será capaz de facer eso, será capaz de facer eso. Te vas por dentro. Ai, mira como cae Galicia. Nevarada de queixo. O que máis lle gusta. Eso é unha O que máis lle maravilla. gusta Un a queixo un curado. marzuán. Vale, un queixo curado, calquera. Neste caso, pues vamos a meter un queixo aquí. Un queixo de aquí de onde? Da Zúa. Bueno, mira, Estamos facendo a masa, se está 250 queixo, pero... de fariña, un chisquiño de sal, media culleriña de bicarbonato, vale? Esto podemos esta masa podemos o facela no forno ou despois estirala ben e facer unhas como se foran tortillas e facemos na tixola. Vale, mira, aceite que aparece a cantidad, non me acordo exactamente, sobre 80 e algo, pode ser? 50 gramos de aceite de oliva. 50 gramos, 80 e algo de auga, no? 80 de auga. Esa auga. 6 gramos de sal, media culleriña de bicarbonato, Eso, 250 gramos de De farina. fariña. Entón, ahora mezclamos con a culler, como siempre, para non pringarnos demasiado. É unha masa super doada, super rápida, tamén ten un repouso moi... E 95 mililitros de auga morna. E anotade ben, deixamos a Xulio facendo a tapa. Isto vai ser a tapa da súa pasta. E vamos ver como vai Bego, que quedaba aí traballando antes. Seguro que lle saliu unha pasta espectacular. Espectacular, Oh! Callarín. Espera, que vou arrimarme aquí. Arrímate aí. Mira. Teño Caseira, esta pasta. un pouquiño de cebola roxa que salteei. Nata. E agora botamos o queixo, San Simón da Costa, ca corteza. Vale. A corteza limpámoslo cun papel con un pouquiño de aceite e xa está. Para que lle dé ese toque fumado. Sí, exacto. A corteza. Moi ben. Moi ben, mostrar Moi ben. moi ben. Moi ben. Botaches moi ben o queixo. Moi ben. Estou sorprendida que foras capaz. Outro día fixerme fritir un ovo. Xa vi. Bueno, tiene un agua moi parecido. Bueno, a ver, creo que o cociches casi, Que falta de respeto a miña persoa. Cando quero fritir un ovo, o aceite ten que estar un chisquiño quente. Pero foi con cousa de Xulio, dixo que bota. Eu preguntei, está Mira. que sí, por voto. Pasta. Finiña, o máis que poidamos, vale? Con a sábana perfecta, Ves? Voulle dar outra voltiña aí, para que se me pegue un pouco. E como cortamos para facer... Medio kilo de fariña e 3 ovos. Exacto. Nada máis. Exacto, voulle cortar así este cacho que non me vale. Valería para facer uns espaguetis, pero neste caso non nos vale para o que quero. Entón, facemos así. E o recheo de que é, Bego? Orlacón, grelos e pataca. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Estades vendo a masa, pero buscamos o recheo. De que están recheos os tortellini de Begoña Vázquez? Lacón, grelos e pataca. Tacón, grelos e pataca. 664-483-419. Chamade a voltas co prato. 50 euriños en xogo para todos e todas vos, Mira, Aquí vamos... damos tempaos todos os días, sí que chamade. De que Mira, está? Recheo? lacón, grelos e pataca. Atenção. Mira. Monzao. Aí vai. Que se me bota fora o lacón. Mira, poñémoslle un pouquiño de recheo. Vale. Mellor con a culler casi que con garfo. Que dis? No, a vida vale. Isto vale as dúas cousas. Vale. Tanto ten. Mollamos un dedo
na pasta así un pouquiño, vale? Como de pegamento. Exactamente. Cando temos unha pasta que queremos pegar, si moitas veces non nos pega, o que facemos é esta auga mezclala con un pouquiño de maicena. Vale, entón péganos moitísimo mellor. E ora aquí xa temos cerrada a pasta, é importante que quede ben cerrada porque vamos a cocer. Pois dámoslle así unha volta, dámoslle unha volta así, asentamos un pouquiño e xa o temos, vale? ¡Qué bonito, che quedou! Bueno, quedouche precioso, Para, que aí non se ve, Begoña. A ver, onde quero Pono aí, para que se Aí vea. vai, aí está. Aí vai, que enseñou o cu. Mira, Ai, mira que bonito o tortellini de Begoña, mira. aí vai. Moi sinxelos de facer, vale? Aí, o que che dixen, non nos pega ben ca auga sola, porque moitas veces as masas quedan nos mar secas. Un pouquiño de maicena, Eso sería un super consejo. e xa está. Sí, pero a mí os superconsellos dáseme, non iba a decir alguna palabra, pero xa non. Moi mal, está moi mal. Vale. Aí vai. No pedimos. Non, non pedimos. Consello porque... ¿Para qué? Mira cómo nos queda. Aí vai. Veña, vamos a repartir cartiños. Hola, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. ¿Con quen falamos e de onde? José de Pollo, Pontevedra. Uy, en Pontevedra, como es bueno, en Pollo ao mellor non tanto, porque no interior estaba chovendo moito. Que tal en Pollo? Pois vente pa aquí que vas a quedar ben de agua. Vale. No, agua aquí tamén nos chega. Chéganos ben. Agua aquí... Pois aquí está para dar a regalar, No, xa imagino. Creo que está toda Galicia máis ou menos igual. Eu podo dar parte de 3 provincias. A única que non foi a Lugo. O resto, Que seguro que chove tamén. seguro que chove tamén. Seguro Sí, que chove pero o tamén. resto chovían todas. Pues veña, José, por 50 viños quero que me digas de que é o recheo dos tortellini de Begoña Vázquez. Pois, se non me equivoco, de racón, grelos e pataca. Oiga, aplauso para José, que leva 50 viños para o pollo. Oiga. Pois, José Antonio, mandamosche un bico enorme, queda na casa vendo o a voltas co prato da televisión de Galicia, vale? Como non, como non. Veña. Un bico grande. Chao. Hasta luego, chao. Pues veña, deixamos a Begoña facendo estas esculturas de pasta. Vou empezar a cocer, senón non se me vai dar tempo. Mira, Vale, pues ahora vale. isto, canto tarda a pasta fresca? 2 minutinhos. Cando flote, isto como é. Sí, máis ou menos para 2 minutos, é o que lle podes dar isto. Pues vamos con Xulio e deixámola aquí coa súa pasta fresca. Hemos conseguido mato coa pasta comprada. Con tapa. A la tapa. Mira, xa estamos estirando a masiña. Eu penso que xa non está, Está un temazo, é como así un pouco argentino, non? Aquí todos estes temazos moito che Un pouco gustan. argentino, sí. Bueno, pues mira, vamos a sacar para aquí, Vamos a tapar esto iso. para aquí, Mira como... y ahora vamos a tapar. Queda súper rico porque queda moi crocante, vai ao forno, cociñasenos a pasta. Que rico, Xulio. Aquí sí, mira, ves? Bueno, ahí sí. Mira, un día así triste, alegre que tarde. Sí, un día así tristón, chuvioso, verdad? Todo por aí. Triste, que vou facer, ó? Que vou facer toda a tarde? Pois mira, vou mira. dar, como di Begoña, unha chorrada destas. Teño unha pregunta. Que veis que por aquí se rachou un pouco, non sei se é por... Está moi ben para que respires. No, pues No, non iba fai a preguntar falta. si fai, No, si non fai fai falta falta. pinchalo ou algo, No, non sabes? fai falta, pero mira, xa arreglamos. Vale, xa está, parcheado. Mira, forno a 200 grados. 10 minutos. Xa temos pasta cocida e pan feito. 200 grados, 10 minutos. 10 minutos. 10 Veña, minutos. vale. Ábreme aí. Ostras, aí vai haber moita comida para que leva a gente. Sí. Habrá que sorteala. Con que? Eu non sei. Aquí sorteamos un libro. A comida non se Xa por sortea. venres. Ou xe, bueno, xa veremos. 10 minutinhos. Mira, mentre limpas un pouco a cociña, xa tes a comida feita. Pois mira, vou marchar a falar con Palmira, deixes. Pues veña, dale. Pois imos co público da Volta Cobrado, imos con Palmira de Oregón. Vamos para espera, vou, Palmira, séntate, por favor, séntate. Ai, veste para ti, para mí. Ai, Palmira. Dime, cañotasinho. Sentadita. Vale. Comodita. Estar mellor aquí que a chuva. Estou moitísimo mellor. Pois hai xente que lle gusta andar sen paraugas por aí adiante. Bueno, É verdad, hai xente, hoxe ainda me dixeron 2 persoas que non andan con paraugas. eu non ando con paradas cando saio do coche porque teño que ir por a maleta. Moito me algo. Xa, pero é que te mollas. Claro, pero teño que ir por a maleta. Vale, Entonces, xa, a veces ando sen paraguas. Vamos a preguntar á xente do público a ver que lle parece
a receita ou as receitas que están facendo os cociñeiros, quero que levantedes a mão os que pensades que o de Xulio Mato vai estar máis rico, que vai ser o máis rico dos dous. Quen pensa que levanta a mão, por favor, por este lado tamén, a ver. Bueno, hai bastante Xulier por aquí. A ver se hai algún Begoñer, ou algún Begoñer. Quen cree que o de Begoña vai estar máis bo? Bueno, moi ben. Forno de Xulio Mato. Vamos con Xulio. Veña, vamos a dar un aplauso a Palmira. A Begoña, ábrele o forno de Xulio. Xa, pero Palmira, ven para aquí, Palmira, vente para aquí. Vamos a ver, mira. Aquí está ben, estás ben. Mira. Foi moi rápido, pero... Pues sí. Pero bueno, mira, Ostras, mira como soa, Ah, mira como queda. Claro, queda o pan de arriba cociñado, entón agora que facemos... 10 minutos, 200 gramos. Minutiños. Bastante bien. E agora abrimos por aquí, destapamos unha parte, mira, le damos ter pan. Por un lado o pan, ves? E por outro, a pasta cociñada. Mira que maravilla, cremosiña. Non me digas que non é un plato diferente, Leva pan, claro, leva pan incorporado xa Leva está pan receita. incorporado, pero vamos a poñer así para que se vexa un poquinho. Le vamos a poñer outra Qué aí. bonita. Moi rico, Pois vamos a dar evidentemente un aplauso ao italiano de Silleda, e de Donosti, Xulio Mato. Moi ben, moi ben. Imos ver o de Begoña. Vamos, ver. Veña, vamos ver o de Begoña. A ver, Begoña, que Mira, xa estemos listos, Temos a salsiña aquí. salsa de Vamos a queijo. botar aquí un pouquiño de pimenta. Aí vamos. Que grandes medraron, E agora, claro, vamos a botar un pouquiño dese caldiño aí na nata. Desa salsiña de San Simón, un pouquiño de Aí o que estades vendo é a salsiña de San Simón, Saborizamos con lacón. Saborizamos con la copa. Sabor lacón. Oh, bótate un riba. Ahora terminamos de cocelas aí. La verdad que me faltaba un verde, olvidei. Bueno, Hemos traído- esto para a xente de Lalín, que saibades que isto é pasta fresca rechea de lacón, grelos e pataca. Vamos a apagar o caldiño. Cuidado, En boa pinta. verdad? Aí listo. Aí vamos. Moi buena pinta. Estás un pouco como dicindo, ui, Un pouco de dosa. Pinta ese, non? É que a ver, Non te celes. Xuli, xa que estás aquí, un pouco de dosa, porque ahora dubides. Vai estar Que maravilla, son os ración. dous están... Espectacular. Mira para aí, espera, antes de aplaudir a Begoña, quero que me digades, xente que está na casa, como se chama a receita deste home tan guapo, desta beleza de aquí. Tortellini casalinga con tapa. Tortellini casalinga. Tortellini casalinga. 664 4834 un 9 chamade a voltas co prato. Xulio fai hoxe Tortellini casalinga. con tapa. Moi ben. E Begoña fixo esta maravilla que estades vendo para que pida un fortísimo aplauso para Begoña Vázquez. Gracias. E chegou o momento da verdade para Palmira de Abegondo, que se ten que desplazar á zona de probar. Vamos a ver. Vamos probar. Aí á dereita. Vamos probar. Palmira de Abegondo, eu quero que saibas que hoxe teño moita envexa, Palmira. Teño moita envexa hoxe, porque o aspecto que ten parece como que reconforta. Mas teño eu que isto está... Xa, pero ti valo probar. Que non sei por onde empezar. Por vai dando. Vamos a empezar. Aí está Palmira de Abegondo. Pequeños, pequeños. Todo Galicia, metida nas casas, A ver como vai. entre as boas as tellas. Está vendo isto? Para alguna tella... Que non voen, ó. No, esperemos que non. María Jesús de Cedeira, que tal? Boa tarde. Como estás, María Jesús? Bueno, temporal aquí, campeando temporal. No, é que en Cedeira seguramente teñades, además de chuvia, vento, non? Petou estes días, a 150. Bueno, 150. refacho de 150. Madre mía. Casi nada. Vou Marlete un cococho. Non se pode... Sí, porque o vento non Non se gusta. pode ir nin así no coche, é que imagino como está iso. Vale, pues veña, por 50 euros dime como se chama a receita de don Xulio Mato. Pois chamase Tortellini Casalingo con tapa. Moi ben, moi ben, moi ben. A mí non me acordaba casi, Pois, María Jesús tivo... Saudar a miña irmá Mari e a miña sobriña. Pois que- A Mari é unha cociñeira de primeira. Ole, pois dille que veña un día ao programa, por favor. Cando sexa, hoxe pito un tiramisú que... Que rico, Rico, Pues cando veña que o traia. moi italiano tamén. Vamos. Moi italiano. Pois mandamos un bico grande, gracias por chamar, vale? Aperta, Veña. atentos, aperta. Chao, chao, Carolina. Pois aí estaba María Jesús
E agora é o momento de Palmira de Abegondo que ten que dicir cal das dúas receitas lle gusta máis para levar a Abegondo. Xulio. Xulio. É así. Pois, señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade coa hora galega, queden nas casas, vendo a galega, e ás 10 da noite a penal na Radio Galega. Chao. Mañá.